Recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaré. Atención! Perséguenos os ladróns da imaginación. Pencas, activa os propulsores. Merliño, prepárate para utilizar o teu corno. Piloto Gagá, deixa de vaguear e ponte no teu posto que nos imos estrelar. Que fixen? Vaime caer unha boa. Deixo deste xeito, a ver se ninguén se decata. Voume axiña. Que sorte tivemos hoxe na procura do libro. A verdade é que o rapaz que non le deixou era ben simpático. Onde andarán Pencas e Fiuncho? Vámolo chamar. Pencas, Fiuncho! Vindo onde nós? Hola, que axiña estades de volta? Atopámolo o libro moi rápido. Imos darlle a lida para que envíe a imaginación ao planeta fantasía. Fiuncho, que calado estás hoxe? Eu? Non, Queres meterte o libro? Non. Merliño, métete o libro, que eu darei a panca. Oh, Gaga, que lle fixetes a panca? O mesmo de sempre. Que cousa máis rara. Iso non rompe tan facilmente. Pois todos vimos que lle rompe o comandante. Dixo nada. Agarrina e caeu ela soa. Isto tiña que estar roto de antes. Cando marchamos estaba perfectamente. E na nave xo quedabades bolos dous. Eu non fun. Eu tampouco estiven axustando os propulsores da nave. Pois entón, é que entrou alguén a facer unha sabotaxe na nave. Recoiro co pó de estrelas. Pois ben, poñémolo o vídeo da cámara de seguridade e veremos se entrou alguén. Pencas, activa o vídeo de seguridade. Listo. Anda. Mira que se estivo xogando no posto do comandante. Píllase antes un mentireiro ca un coxo. Rompina sen querer. As cousas cando se fan hai que recoñecelas. Botaches non la culpa a nos. Ainda menos mal que somos os teus amigos. Perdoade, o que fixen estivo moi mal. Non volverei facelo. Ben, a ver se Lida nos pode ler o conto. Ben, Pencas, utiliza aí no ordenador o protocolo de emerxencia. Vai. Título: A cousa que máis doe do mundo. Autor: Paco Libán. A partir dun conto orixinal de Costa do Marfil. Ilustracións: Roger Olmos. Editorial: OQO Editora. Era unha vez unha hiena e unha lebre que se atoparon camiño do río e decidiron ir pescar xuntas. Mentres estaban pescando, a lebre preguntoulle: "Sabes cal é a cousa que máis doe no mundo?" A pisada dun elefante, dixo a hiena. Non, respondeu a lebre. A dor de moas. Non, volveu a dicir a lebre. A picadura dunha avespa. Tampouco. Bo, pido papas, dixo a hiena. Pois a cousa que máis doe no mundo é a mentira. A mentira doe menos
que unha rabuñadura nun pé, respondeulle a hiena. Ai, sí, díxolle a lebre, se queres facemos a proba. Máncame nun pé e xa verás como a mentira doe máis. A hiena non o pensou dúas veces e chantoulle unha trabada nunha pata. A lebre berrou de dor e, patín patán, desapareceu entre as árbores. Aos poucos días, a ferida curou. E unha mañá, mentras todos dormían, a lebre foi ata a porta do Palacio Real. E ali, aquí me pouso, aquí me levanto, deixou un pastel ben grande. Non tardaron en chegar os primeiros visitantes. A nai Mosca e o seu séquito danzaron intrigadas ao redor de tan suculenta obra. A lebre chamounas. Mira aquí. Este pastel é para vos, pero teño que confiarvos un segredo. A lebre contoulle a historia da hiena e as moscas pensaron: o que non aprende polas boas, que aprenda polas malas. Pouco despois, o galo cantou e no patio real comezou a sentirse o rebumbio. Os gardas, ao atoparen a desfeita, foron correndo xunto do rei. Maxestade, maxestade, a porta do patio real atopamos un pastel de caramelo, preguntou o rei. Non, de cacahuete. Tampouco. E os gardas non lle querían dicir nada ao rei por non enfadalo, así que tuvo que ir a velo el mesmo. En canto chegou ali e encontrou tamaño pastel, o rei botou pestes e mandou chamar a todos os animais para descubrir quen era o culpable de aquela ofensa. Pero todos, un a un, fóronse declarando inocentes. «Algún de vos minte!», berrou o rei rañando a cabeza. Entón, mandou chamar aos 3 sabios. Os sabios mandaron chamar ás moscas e o rei faloulle con voz moi grave. Todo o mundo sabe que as moscas sodes amigas dos cheiros e coñecedoras de case todo. Ninguén dubidará da vosa palabra. A nai Mosca e o seu séquito apousaron pensativas e finalmente a nai Mosca falou. Esta mañán, antes de cantar o galo, viñemos ao palacio a rebuscar no lixo e puidemos ver a hiena facendo iso á porta do palacio. Entón a hiena quíxose defender, pero ningún animal lle fixo caso. E aquel día sentiu unha dor tan grande no peito que marchou do poboado mirando atrás co rabo entre as pernas. E así foi como descubriu que de todas as feridas, a mentira é a que máis doe. Pioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca terras como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Queredes facerme traballar, pero a min gustame xogar. Facer cousas divertidas a cachón, aventuras con moita paixón. Pioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca terras como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Agora xa non me enfado, cos libros estou emocionado. Lendo con moita atención, medraranos a imaginación. Pioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca terras como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Recoiro co pó de estrelas, oh.